e el a obriga de cortalo. Poñemos o foco na responsabilidade. Boa tarde a todos, son as 5 menos cuarto da tarde, estamos en directo no Quen Anda Aí e hoxe imos falar en exclusiva con Noa, a condutora de Caldas que salvou a vida de milagre tras caerlle un piñeiro de 3.000 kilos en riba do coche. Seguro que xa viron esta imaxe que é moi impactante. A árbore case parte a metade o vehículo, así que en 5 minutos falamos con ela. Por certo, os donos deste piñeiro que estaban a ver tiñan orde de cortalo, pero non fixeron caso. Aí está Noa, está ingresada agora mesmo, está agardando por nós. Noa, en 5 minutiños falamos contigo, estamos a ver si en directo tamén un pouco as consecuencias deste grave accidente que tivo Noa. Recordamos, os donos deste piñeiro tiñan orde de cortalo, por iso Raquel Atanes, boa tarde, hoxe imos repasar a normativa vixente para evitar a caída de árbores con un podador profesional, non? Moi boa tarde, Juan. Efectivamente, ímolo facer cunha voz experta, xa nos visita Javier Macías. Moi boa tarde. Que tal, boa tarde. O podador máis famoso de Galicia, podemos dicir, polo menos nos últimos días, porque se lle soa a súa cara e porque aínda esta semana pois falamos contigo despois de que unhas clientas moi satisfeitas fixeran un vídeo que correu por redes sociais agradecendo o teu bo facer. E queríamos que nos visitaras porque é certo que moitas das incidencias que estamos a padecer estes días, Javier, están protagonizadas por caídas de árbores e que en Galicia hai moita zona arbórea. Imos botar unha ollada. Luís, achégate para aquí. Fixadevos a esta maqueta que podería representar, bueno, pois o que é unha zona con moitísimas árbores. Por aquí vemos unha estrada, por aquí vemos unha vivenda e por aí espalladas unhas cantas árbores. Hai que seguir unha serie de consellos e precaucións para evitar na medida do posible, Javier, que existan accidentes como os que se están a registrar nas últimas semanas. O primeiro a ter en conta sería controlar a densidade arbórea, non como isto. Sí, había que, primeiro, facer talas en árbores que estuveran enfermos ou que tuveran algún tipo de problema. Directamente cortamos polo san, como se soe dicir. Sí. Mira, eu aquí estou vendo uns cantos, por exemplo, este, que está aquí medio tumbado, iría fora, non? Eso é. Este tamén, todas as árbores que podan estar inclinadas ou enfermas, sen ningún tipo de mágoa, van pa fora, non? E así imos alixeirando. Por suposto, retirar as árbores que podan estar danadas, pero tamén controlar a propia densidade arbórea, mesmo se todas as árbores están en boas condicións. Non pode haber moitas moi xuntas, non? Sí, sí, tenemos que primeiro sacar os pinos, eucaliptos, alixeiramos un pouco por aquí, veña, seguimos de poda, aí. Non imos deixar unha, vale, para que haxa bastante espazo entre as unhas e as outras, máis ou menos. Así podería ser. Por suposto, tamén hai que ter en conta o mantemento, a poda das polas, ver que estean en boas condicións, e por aí teríamos un bo comenzo. Pero ollo, porque agora é cando a cousa se vai complicando. Fixademos por aquí, temos unha estrada, e mira, Luís, achégate, moitas árbores en ringleira moi pegadiñas. Existe unha distancia de seguridade neste sentido, Javier? 50 metros, teñen que sacalo. Sobre todo pinos e eucalipto. É dicir, todas estas estarían fora? Sí, fora, sí. Veña. Pinos e eucalipto é o problema. Por que piñeiros e eucaliptos? Non son árboles, son árboles foráneos, non son árboles de acá. Non teñan, máis agora, en este tempo destes cambios tan drásticos que temos, non teñen esa capacidade como os carballos. Cantos carballos han caído por o vento? É verdade, claro. Están mellor arraigados, son autóctonos, están afeitos ás nosas condicións. Se hai que ter precaucións cando se trata das estradas, entendo que moito máis cando se trata das casas. E aquí vemos unhas cantas árbores ben altas e moi pretiño da vivenda. Sí, aí lo que hai que sacar é 10 metros, máis ou menos, sobre todo nas extremas. Vale, esta estaría un pouco afastada, pero esta teria que ir fora. Exacto. E a altura das mesmas tamén é importante? É importante, para iso hai que facer un bo mantenimento. Desta non me fío, vai fora tamén. Mais vale previr, non? Se ter en conta tamén a dirección vento-sur, sur-norte tamén, por os vientos que tamén nos dano tamén nas casas. O que nos deixa claro este carrusel de borrascas que vimos padecendo nas últimas semanas é que os eventos meteorolóxicos extremos, tanto os que sufrimos en verán con esa falta de choivas como os que estamos a sufrir este inverno con ese exceso de choivas, están a producir moitísimos problemas. Vinde por aquí porque, fixadevos, aquí no noso bancal temos que podría ser unha arboriña que nun futuro se convertiría nunha árbore frondosa, grande,
potencial perigo ou non e depende de nós, Javier, e dos cuidados que lle deamos dende o principio. Que debemos facer para que un árbore non se convirta nun potencial risco para nós? Cando plantamos non podemos ter un tutor máis de 6 meses posto, porque o árbol acostúmbrase a su tutor. Se nos olvidamos, esquecemos del, cando pudra o tutor ese árbol, veñen as primeiras chovias, os primeiros ventos e o tumba. Non estaría ben collido? Que pasa nos parques? Que non se pode poñer, que sería o ideal, unhos ventos para que o árbol gracilmente pudera ter su Como traballo. se faría iso? Habería que... Meter como unhas cordas, primeiro aquí, para que o árbol pudera traballar e haberse movido... que teña sin chegar mobilidade, exacto, pero sen chegar nunca a caer. Sería un pouco este efecto? Vai generando raíces que o van fixar ao chan. Se tú lle pos un tutor, o árbol, al verse agarrado, vai generar raíces moi arriba, porque xa diñeiro a noite botalle agua, porque o rocío botalle agua, e cando veñen as primeiras... E cando veñen as primeiras chuvias... Ou a banca. Catapón. Isto sería o que pasaría e xa teríamos aí o problema. Bueno, pois xa ven, hai algúns eventos vencellados á meteoroloxía, algúns sucesos que son absolutamente inevitables, pero outros moitos, seguindo este tipo de consellos, Javier, e ti ben o sabes, pódense evitar, así que máis que buscar solucións posteriores, o mellor é previr seguindo este tipo de consellos. Moitísimas grazas. De nada. Tomaron nota na casa e na mesa seguro que tamén, non, Juan? Desde logo que si, estamos todos ben atentos, non sei se todo o mundo pois ten as árbores dentro das fincas, dentro normativas e que revisen todo iso. Xa estamos na mesa de actualidade co compañeiro Antón López. Moi boa tarde, Antón. Estou desexando escoitar a testemunha de Noa. Pois vai ser de contado tamén con Víctor Méndez, director de Narcodiario. Boa tarde, Víctor. E con Kiko Novoa, parabéns, que tal, Día da Radio. Polo Día da Radio, pensé que